Organiza Concello de Moraña. Moi boas, familia, hoxe estamos na Carballeira de Santa Lucía, en Moraña, onde se está a celebrar a festa do carneiro ao espeto. Aquí non só se come, sino que se disfruta e se pasa o día en familia. Vamos a falar ca xente que se encarga de asar este tipo de animales, vamos a ver canto tempo tardan en prepararse e a ver que máis nos poden contar desta festa do carneiro ao espeto aquí no Concello de Moraña. Moi boas, aquí estamos con dous irmáns, dous encargados, dous que levan aquí toda a vida asando carneiros, verdad? Pois sí, Tino, levamos aquí, xa pertenecemos á terceira xeración de asadores. Tuvo meu abuelo muiñeiro, meu pai, e agora pasou á man de meu irmán, bueno, máis meu. Isto leva tempo, non, Nino? Polo que levo visto aquí os carneiros botan horas. Sí, aquí 6, 7 horas. Aquí como son moitos, sempre levan un pouco máis porque van máis lentos, pero entre 7 e 8 horas. 7, 8 horas, dálle tempo a facer un curso de punto de cruz entre que esperan e non esperan. E que temos hoxe de menú pa que a xente sepa? A ver, como a todos os anos, a mesa está constituída por dúas empanadas, unha de zorza e outra de bacalao con pasas, catro omeletas de pan, 12 botellas de viño da terra, 12 de auga, e servicio completo de mesa, postre, café e, como non, a materia, o protagonista do día, que é o carneiro ao espeto, ca súa icónica salsa ágilis mógilis. Moi bien, pois xa sabemos a salsa. Unha pregunta que teño, isto é unha duda personal. Días antes do carneiro, disfrútalo ou estrésaste? Algo de todo. Algo de todo. Ao gustarme disfruto tamén, pero bueno, máis ben é estresante ca disfrutalo, disfrútase cando comeron todos, non pasou nada e nada máis. Que cantos anos levas ti asando xa? Desde pequeniño, eu solo, home, non sei, 14 anos, 13 ao mellor, pero de antes xa andaba por aquí polo medio, porque meu abuelo xa foi de sempre, e despois meu pai é o mismo, xa foi de sempre, andaba por aí polo medio a tirar un rachón ao lume. O sea que os rapaces normalmente veñen cun pan debaixo do brazo, ti viñeche con un carneiro. Ou cun rachón, cun rachón. A pasar por aquí? Non debería. Non debería. Non debería, non. Estou vendo que lle estades dando volta aos carneiros, que é porque lle suba sangre á cabeza, non? Claro, pa que non se mareen. Pa que non se Pa que se poña a sangre á cabeza para arriba, pa que non se mareen. Pois xa levamos moitos anos, xa debemos levar, teño 34 anos, sobre 20 anos ou máis, eu bastante. Desde aquí. Pois a verdad que moito traballo. Nosa festa de disfrutar non é que disfrutemos moito, porque ao ter que traballar non se disfruta, pero Esto está crecendo, a suerte que se xuntou en nada, en 15 días xa se cerrou o prazo ou antes. Mía. Bueno, voute deixar asar que eu estou chorando como unha magdalena da emoción. Ara, todos os anos estou mirando a ver se ti algún día me pagas un carneiro, pero non hai maneira, macho. Non tergiverses mis palabras, eu non falei de pagar, dixen comer na máis. Pois non, pero tes que pagar algún día, porque senón nada, senón xa vou deixar de vir, aínda que sea de Moraña, non. Bueno, pois pues, deséote suerte entonces, a ver si topas a alguén que no pague e se un caso hai un que o pague, avisa que somos tres. Ah, apuntámonos sodes tres. rapidamente. Vale, pois quedamos tres entonces. Toda Peña Espeto. Nada, un grupo de amigos que nos xuntamos fai 22 anos, hai un grupo pequeno de 30, e fomos medrando, medrando, e agora xa somos máis de 200 personas xa na peña. 228 creo que somos actualmente. 228 personas. Entonces fai por falta pa vos casi a mitad dos carneiros. Hai 5 meses, se non me equivoco, collidos solo pa nosa peña. 5 meses a comer aquí no Carneiro. Máis de 100 personas comen aquí, o resto comemos na casa das familias e corre. Quero entender que de todas as edades, non? Me imagino. Sí, no, ahora xa hai fillos, xa algún xa casi netos incluso. No, tanto no. Tanto no. Sí, pero E ti, que nos podes contar entonces? Esa peña que se sinte? Home, o carneiro, se tes afición polo carneiro e pertenecer a unha peña é o mellor que hai. É o máis divertido, non? Home, logo, facer piña e despois a papar o carneiro. A papar o carneiro, pois aí está, mellor consello non nos poden dar. Pois nós imos a ver se pillamos un cacho e papamos carneiro tamén. Agarre duro. De Toledo. De Toledo. De Toledo. Madrid y Málaga. Hasta Toledo llega el olor a carneiro aspecto. Y de Bahamas. De Bahamas. Han venido de Bahamas, están por ahí. Pero que sois? ¿Es la primera vez que están por aquí? Sí. Yo no. Yo ya estuve aquí. Ya estuvo. Yo soy amigo de un vecino de aquí. Entonces ya conoce la fiesta. Por eso he sido el incitador. A ver, el intermediario, ¿no? Sí, sí. ¿Y qué tal? ¿Ya tienen lote reservado, mesa? No, a eso hemos llegado tarde. A eso hemos llegado tarde pero tenemos reservado. A ver, por aquí. Hemos reservado mesa en un restaurante. He venido a conocer esta fiesta porque esta es la fiesta también le llamáis del espeto. Correcto. Pero en Andalucía, si sabes bien, hay otro tipo de espeto, que es el que nosotros hacemos con las sardinas. Con las sardinas. El espeto que se hace pues prácticamente a pie de mar. Nosotros aquí a pie de tierra, es lo que sí, nos toca. Sí, claro, Somos diferente. más de interior. Aquí huele a carnero y allí huele a pescadito, a nuestra sardinita, nuestro espeto de sardina. Las parrochas, ¿no? ¿No? Bueno, nosotros decimos sardina a la espeta, la espetamos con caña. Ajá. Y tiene un sabor especial con lo que te da el aroma del mar, el yodo, la sal y demás. Pues aquí Y el queda pescadito dicho. frito. Hay que ir a probar. Nosotros hemos venido a ver este espete y a probarlo. A probarlo. Os invitamos en la Costa del Sol, que supongo que sí, que conocéis el espeto de sardina. Sí, lo conocemos. Estuvo a nosa filla cuns compañeiros, armaron hai anos, armaron unha peña, son unha burrada de xente, agora a mí non che sei dicir cantos son. Pa axudarlle pa cousas que fan, conciertos no jueves e así, pois fan camisetas, compramos. Non serán os encargados da procesión? Sí, os que andan co santo, sí, os que andan co santo na anda aquí por Santa Lucía de bar en bar, a divertirse, que é o. do que se trata. Sí, divertirse. Ao final eu doume conta de que a festa do Carneiro ao espeto ten máis que historia isto, eh. Sí, a ver, é de moito tempo atrás. O que pasa que xente como estes rapaces que desta peña empezaron a facer de pouquiño, un fixo o carneiro, o outro fixo a ande e tal, e foron medrando, un ten un acordeón, outro unha gaita, van tocando de bar en bar, e xa che digo, divertirse e facer a festa cada vez máis grande, podendo ser. Bueno, Ramón, vamos que hai que continuar, que estamos ao 10%. Estamos recorrendo todo o Carneiro Espeto e non vimos, vamos, nada. Vamos ou qué? Muy bien, muy bien. Muy bien, no, si te entendía a la perfección. Vale, vale, pero para que no salgan los tacos. Me da a mí que por el acento no eres de la zona. Soy madrileño. Madrileño. Pero vamos, sí, pero la mujer es de aquí, sí. Entonces, o sea, sois conocedores de la fiesta do Carneiro. Sí, ya es la segunda vez que venimos, sí. Sí. Eso es porque el carnero ha dejado... Bueno, aparte que es que el ambiente y tal es espectacular. Espectacular. Animo a todo el mundo para que venga, sí, está muy bien. Los corderos, ¿eh? ¿Verdad que sí? ¿A que sí? Es riquísimos, a mí por lo menos me gustan. ¿Es usted de aquí de la zona? No, somos de Vigo. De Vigo? Sí, pero conocedores do carneiro espeto de Moraña. Ah, es la primera vez. ¿La primera vez? Pues le aseguro que va a repetir. No la molesto más. Seguro, porque a mí me gusta. Como era o carneiro, se non ten calor, non se derrita a grasa. Aí ten que ter calor pa grasa, para que se teña crujiente. Amigo, eres entendedor entonces de como se asa o carneiro. Bueno, máis ou menos. máis ou menos. Imos aprendendo. Imos aprendendo ano a ano. Ano a ano. Ano. Pero bueno, ti xa viviche cantos carneiros ao espeto? Moitos, moitos. Eres de aquí da zona, non? Hombre, por favor. 100%. Que duda cabe. 100%. Lle robo unha pata de carneiro. No, a que non lle robo, se teña que pagar, muñeiro, hai que pagar. No, si hai que pagar nada, cortamos. Corta, corta. Buenas, ¿qué tal? De Perú a Moraña. Sí, señor. A comer el carnero. Exacto. Pero bueno, ¿es la primera vez? No, ya es varias veces. ¿Varias veces? Sí, sí, De sí. Perú a propósito a Moraña? No, eu vivo aquí. Ah, coño. Non le fagas caso. Isto é como manzo. Fíxome o lío, eh. No. Estame dicindo, ven de Perú a propósito comer o carneiro Sí, ao espeto. sí. Foi unha trampa, fíxome o lío aquí. No, non é trampa ningunha, non é. Que diga a verdad. Cos seus fillos, eh. Pero temos lote collido. Ten, sí. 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 Cantos lotes collemos este ano? Un que o carto anda... Cada vez que invita ese, non? Queima máis que os rachóns de Carballo. Sí, oh, queima, queima. Sí. Este ano toca traballar. Este ano toca traballar. O ano pasado sí, pero este ano toca traballar. Bueno, é que algunha recomendación pola festa do carneiro? Deberíamos probar o carneiro. Debería de lo probar, pero con ganas. Con ganas. Con ganas, que eso está muy rico, muy rico. Vaya, entonces alguén lle contou da festa do carneiro ao espeto de Moraña? No, é un grupo De amigos, a mellor. Que vimos en grupo, sí. Ah, moi ben. Unha asociación de Coruña. Unha asociación? Sí, Arpaga. Ah, e de que é esa asociación, se se pode saber? Iso de militares en reserva, retirados e todo esa unha asociación parecido a un sindicato, pero non é un sindicato en sí. Ajá. Para resolver os problemas que surgen día a día. Moi ben, moi ben, moi E nada, se nos ocurriu este ano, pois mira, mira aquí. Dar un toque de ocio, non? De descanso ao tema de papeleo, Sí, sí. Relajarse un poquiño comendo carneiro ao espeto. Efectivamente. Moi ben, familia, pois os carneiros están a punto de salir do lume. Nós ímonos tomar un minutiño para ir a publicidade. Recordade que si queredes que vayamos a gravar o voso evento, só tendes que chamar por teléfono ao 986 71 07 41 ou enviar un correo a defestaenfesta@canal Rías Baixas. Nós imos esperar un ratiño, descansar e esperar por estos carneiros que teñen unha pinta espectacular. Hasta ahora, familia. Organiza Concello de Moraña. Bueno, aquí estamos, familia. Ahora non nos imos a demorar moito máis, xa empezan a salir os carneiros e imos falar cos comensales a ver que nos contan do carneiro ao espeto de aquí, de Moraña. Moi ben, estamos con Sito, alcalde aquí do Concello de Moraña. Que tal, Sito, como se está vivindo a festa desde o Concello? Moi ben, pois nada, eu creo que con moito entusiasmo, pois a xente pois está volvendo a Moraña eu creo que hai moita xente que xa repite de moitos anos e bueno, nós encantados de que volvan aquí a degustar o carneiro ao espeto, nesta edición da 55 edición que estamos a celebrar. 55 anos xa da festa do Carneiro ao Espeto. Exactamente, 55 anos, que se di moi rápido, pero que bueno, que por elas pasaron moita xente que, bueno, con moito esforzo e hoxe podemos seguir celebrando esta festa despois de 55 anos, sí. Hoxe estuvemos con xente de Málaga, de Benidorm, de Madrid, de Ecuador, xente que vén de todos lados a comer o carneiro ao espeto aquí en Moraña. Que se sinte? Exactamente, para min é un orgullo pois que a xente pois o día de hoxe pois este aquí en Moraña. Para nós é un placer que bueno, que a xente conozca Moraña e bueno, esta festa pois pouquiño a pouco danos a conocer por moitos ámbitos, xa non só do territorio autonómico, sino xa nacional. Xa moitas veces pois internacional. Eu, bueno, hai un mes tamén pois tiña conocimento de que había lotes encargados desde bancos suizos tamén. Quere dicir que, bueno, que esta é a festa está collendo moito auge. O malo que temos é que, bueno, o aforo é nos limitado, por eso que non podemos albergar máis xente, pero bueno, estamos orgullosos de, bueno, que a xente chegue a Moraña, que disfrute o día de hoxe e disfrute deste delicioso manjar. A verdade é que sí, eu vexo que fama ten, porque vayas por onde vayas, o carneiro ao espeto conoce todo o mundo. O carneiro ao espeto de Moraña, eu creo que xa é. Creo que vin por aí incluso que me chegou que era como festa de interés turístico nacional. Sí, correcto? No, somos festa de interés turístico autonómico. Autonómico. Sí, estamos xa facendo os trámites xa para que sea, para declarala de interés turístico nacional, porque eu creo que é unha festa que cada vez pois está albergando moitísima xente que xa está procedendo de outros territorios nacionais, entonces pois eu creo que menos que se nos declare como de festa de interés turístico xa nacional. Moi ben, Sito, pois moitas gracias por atendernos, vamos a deixar disfrutar da festa que tamén toca. Moitísimas gracias a vos por estar aquí hoxe tamén. Sito, moitas gracias. Gracias, un placer. Moi boas, familia, que tal? Esperando polo carneiro? Oh. Esperando, esperando. Esperando. Pero con calma, con calma. Pero xa estamos facendo por aquí as partixas. Temos unha fame que non vexas, tío. Fame, non? Hombre, tanto que sí. Ostra, esto xa alimenta un. <laughs> Que sodes de aquí, de Moraña? No, de Pontevedra. De Pontevedra. Somos da vila. Imos todos os anos. Somos de Pontevedra. Da ciudad. Home. Pero bueno, aquí o rural tamén pide, eh? Ciudad tamén, mira. Así que, cuidado. Véxovos aquí repartindo empanada. Hai que partir os 20 cachiños, que aquí somos moi lambóns. Somos moi lambóns. E que, esperando xa o carneiro? Esperando con ansia ademais. Temos aí a moza preparada co seu sobriño e nos toca o lote 126. Lote 126, a ver que lle enseñamos aquí á cámara. Lote 126, esperando con ansia loca polo carneiro. Madre. Loquiños, loquiños, mira que nos gusta. É o segundo ano que repetimos como Peña Risoterapia e, bueno, dispostos a pasalo ben. Moi ben. E a dalo cante. É o primer ano que vimos, estámoslo pasando moi ben, a organización genial e todo o que se poida dicir, o mellor imposible. Somos de Carballo e de Coristanco, ao lado. Buenas, que tal? Vexo que estades facendo a repartición aquí. Aquí estamos repartindo pa todos aproveitando os cartóns para facer pontes e nada, e repartir comida e aproveitar. Vexo eu que hai un montón de xente a xojo ca mesma camiseta. Sí, porque bueno, somos unha das peñas de aquí de Moraña das máis numerosas, Peñas Petado. Somos, polo menos temos casi 370 camisetas, unha cousa así. Entonces hoxe, pois verás camisetas moradas de Peñas Petado. O sea, a mitad dos carneiros son pa vos. Casi, casi. <laughs> Moi ben, bo proveito, familia, a disfrutar da festa. De Coruña, de Betanzos. Madre mía, hasta alá chega o cheiro a carneiro ao espeto. Sí, llega hasta alá, hasta alá. Buenas tardes. Que fica bonito. Vamos ter un problema. Vamos ter un problema, vamos ter un problema. Vamos ter un problema. De Moraña non é? Non. Me dá polo acento, no. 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 Donde sou? Almería. Ya foste. Sou de Monzón, carallo. Ah, E desde Monzón a comer o carneiro ao espeto. Porque lá non é da mesma maneira. Aquí vai ben, lá vai moi mellor. Espétano a outro xeito. No espeto aquí hai que dar voltas, voltas e voltas. E un home chega ao fin cansado. Moi que levo cañón aí. Mas vai ben, vai ben. Não, mas diz que lá o nosso que se chama foda. Pois é, o noso carneiro lá chama-se fodas. E aquí é muita foda. Que me decía, que me decía da empanada? Está boísima. Pois cando veña o carneiro, tolea. Ai, non sei, tolear como é. O carneiro ao tolear, espeto. non, carai. Eso- Como tolear? Tolear sanamente, non malamente. Ah, así Ah, xa me no, gusta no. máis. Hasta ahora nunca me pasou eso. No. Y a bailar con Paquito el Chocolatero. Al golpe de los timbales, al paso de la comparsa, gozando. Así se recibe ao reportero. É unha cousa diferente. É unha cousa diferente, única. Todos os anos traemos o mismo, un xamón. Que mira, ao final cómeo todo o mundo, está buenísimo e bueno, pois A verdad aquí estamos. que está buenísimo. De onde sodes? Nós, bueno, somos de varios, pero en concreto nós somos de Placeres, de cerca de Marín, en Pontevedra. Ajá, sí. Vimos todos os anos. Todos os anos a comer o carneiro ao espeto a Moraña. Bueno, todos os anos nós levamos dous ou tres, pero bueno, quero decir que últimamente que, pero unha mesa que veñe moitos anos. Juan aí que está, leva moitos anos vindo. Hola, Juan. Hola, Juan. É que me fas así que a man e xa me das tendencia. Ti mastica tranquilo que non te quero presionar. Voime atragantar. No. Dale, dale, dale. No, pero bueno, sí. Colle, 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 que está. ¿Qué tal, Juan? Bien, bien. Bien. Disfrutando do carneiro ao espeto, ¿no? Sí, venimos todos los años, es una fiesta que se pasa muy bien. Un grupo de amigos, comemos, pasamos el día, disfrutamos, bailamos, cantamos. Y bueno, un día que se pasa bien. Pódese considerar que a festa é un punto diferente, verdad? Sí, es una fiesta que se disfruta. Moito calor, Moito calor. pero bueno, tamén Bueno, estuveron apañados que nos puxeron malla pa que Exactamente, tamén se estuviera mal tiempo lloviendo, pues esto ya sería diferente, non se podría facer, entonces, pues bueno. Vamos, veña. No, pero despois teño que quentar Ah, primeiro. vale, sin problema, sin Claro, problema. é que eu son barítono. Sí? Sí. Eu non son nada. Collo o tono no bar. Ay, Dios mío, eres auténtico. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Y es por eso que mi alma llora. ¡Chicos! Y ya no puedo más. Ya no puedo más. Siempre se repite la misma historia. Y ya no puedo más. Ya no puedo más. Estoy harto de rodar como una noria. ¡Viva Carneiro Espeto! ¡Una ola! ¡Oh! ¡Y otra ola! A mí non me gusta o carneiro, que eu son vegetariano. Non diga eso, como vegetariano? Pero que lle poñen ao carneiro? Vegetariano, mira, é vegetariano, mira. Vegetariano, porque como carneiro con pimientos. É moita ensalada, moita ensalada, eh. Sí, todo. O que pasa é que tarda mucho el carnero, teño fame, bueno. Sí, é que eso faise con moi pouquiño a pouco, eso leva moitas horas. Desde as 3 da mañá, non? Desde Creo que están aí. De feito, hai carneiros que entre que se asan e no fan un cursillo de punto de cruz. Me cago. Discúlpeme, padre. Hola, pero espera que me falta... Ah, están por aquí as monaguillas. Sí. Bóteme Hola, bendición. hola, sí, hola. Hola. Usted que é o encargado de repartir a bendición no carneiro ao espeto. Justamente, mira cómo sabes tú. Hay que bendicir, el carnero está bueno, pero si no se bendice, date cuenta que no funciona esto. Home, claro, ahora está a punto de salir xa, non? Solo falta cogerlo y comerlo. E nada máis. Y pasarlo bien. Hay que comer despacio porque la gente mayor sabe que con los huesos puede atragantar. Claro. Es una precaución, hay que decirle. Que é a primeira vez que está aquí no carneiro? Yo nunca me viste, claro. Sabes que ahora hay pocos curas, entonces Claro. hay que buscar la forma de que esto funcione, ¿no? Ah, amigo, moi bien. Pois non me molesto máis, vouvos deixar aquí ca No bendición. puede molestar, porque estas son las monaguillas. As monaguillas. Estas son Así, a ver que me arrimo por aquí. As monaguillas. ¿Qué tal? En nombre del Padre, del Hijo del Espíritu Santo. Que ¿Qué queres tal? que che besemos? Que tal o carneiro, espeto? O carneiro aínda non o probamos. Non o miramos. Aínda non No, miraron. aínda estamos á espera. Nós mirámoslo correr polo campo, esperemos que xa este preparado. No, estes non corren, eh? No, ese xa está morto. Menos mal, porque eu xa estaba asustada. Con gana de carneiro. No, con gana de carneiro no. Pois eu levo máis de. 40 anos vindo aquí. Vindo ao carneiro casi toda a festa. Casi Bueno, casi. Algún ano fallei, pero hai máis de 40 anos que empecé a vir. Entonces pero eso, máis de 20 veces viñen. Eso é que o carneiro está. Algún ano vendíamos nós todos. E dixo eu, riles non hai. No, ahora xa non. Ahora xa non, caíron polo camiño. Hubo un papón. Está aquí facendo ya o toxo ao carneiro. Estábamos aquí a facendo o toxe ao carneiro, pero os ciruxáns non son moi bons polo que vexo, eh. Pero xa determinamos de que morreu o animal. Bueno, pódese dicir que as causas foron por darlle de comer aos comensales moi golosos como hai aquí en Moraña. Oye, que pasa? Que todo o mundo ten as camisetas a xogo aquí, oh. Hombre, aquí somos moitos, somos hasta 400. 400 na peña. 400, peñas Petados. Peñas Petados. 400 camisolas este ano. Madre mía. Mía, xa verás. O sea que aquí vives a festa, pero Ah, non bueno. solo co estómago, non? Sábelo ti ben. Todo con calma, que non quero meter presión. No, sin presión, sin presión. Que tal está ese carneiro? Mellor que ti. Mellor que ti. Está pa comelo, está pa comelo. Sin duda. No, sin duda no, que a xente engaña. Eh? Ah, cuidao, cuidao. Que sodes de aquí da zona? Cerca, cerca. E eres de aquí? Home, logo, non me conoces? No. Nós vimos de Arcade. De Arcade. Escapastes do marisco Bueno. pa o carneiro. Hai Arcade, Chapela, Redondela O Viso, temos que dicir todas as parroquias. Porriño, Pontevedra. Hasta Porriño, chega o cheiro. Ah, desde Porriño. Sí. Está muy rico, eh. Sí. La verdad que para allá. Lo voy a recomendar. De Zamora. Pa allí pa abajo está el espeto de sardina. Exacto, pero eso no tiene nada que ver con esto. También viene a probarlo. Hasta a Zamora llega el olor a carneiro a espeto. Hombre, allí tenemos la tierra del lechazo bueno también. También, Pero claro. no es lo mismo que esto. Y el 18 de agosto hacemos 50 años de casados. Entonces el gallego no es tan frío como dice. No, no, no. Es un piso muy bueno. Es un piso muy bueno. Muy bueno. Está muerto. Está muerto. Sí. Qué disgusto más malo. Sí, sobre todo para él. Entonces Tiene un sabor raro. Tiene un sabor raro. Sí, sabe a poco. Sí. Voy a hablar aquí con la forense del cordero que está haciéndole la autopsia por aquí. Casi. Casi, casi, ¿no? Casi, casi. Haciendo usted la encargada de la repartición del animal. Sí. Bueno, poco más o menos. ¿De dónde son? Que por acento me da a mí que de aquí no, ¿eh? No, de un pueblecito de los alrededores de Madrid. Un pueblecito de los alrededores. Hasta Madrid llega el olor a carnero a espeto. A Madrid llega hasta, claro, sí. Madre mía. Pero hay un autóctono. A ver, espera. De barro, de barro. Ah, este home é autóctono da zona casi. De barro. Este é o que tuvo a iniciativa de vir comer o carneiro ao espeto. Eu son un de Melide. De Melide? De Melide, aquel señor do pelo blanco. Non o vou molestar, que o vexo alí entretenido, está distribuindo o home unha pata. Vouno deixar tranquilo, que un gallego cunha pata de carne é peligroso. Que maravilla, temos aquí un chef espectacular. Ai sí, non é a primeira vez entonces que veñen comer o carneiro. No, sí, pero eles no. Eles no, vexo eu que é experimentado, home. Eh? Home, vamos a todo terreno. Pero hai que dicir que mande carne pa acá, que a ten moi acumulada. Non hai problema, non hai problema. Hai confianza, verdad? Confianza e podedes quedar e comer. A esta hora fai fame. Pero coño, pa humedecer temos. Pa bo, sí, sempre, sempre. Que tal por aquí? Disfrutando do día? Disfrutando do día moita calor, pero disfrutando do día. Bueno, pa 2 días de sol que temos, aí tamén normal, hai no que agradecer, non? Tamén é verdad, pero bueno. Que, como está o carneiro ao espeto? Está bo, está rico, está rico. Que sodes de por aquí, da zona? Máis cerca de Santiago. Sí, máis cerca de Santiago. É o primeiro ano que vim. Eu polo menos é o primeiro ano que veño. Dime a verdad, vas repetir seguro. Sí, non hai problema. Este home xa trouxo o caldeiro de pintura pa amañar a mesa, usted notoulle unhas faltas, verdad? No, é pa pintar o techo de arriba. Ah, é pa pintar, eu tamén o notei oscuro. A ver, a ver. Ah, tape, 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 tape. Está preparado todo. Que tal por aquí? Como vai o carneiro? Bo proveito primeiro de todo. Moi bo, moi bo, moi bo. Sodes de aquí da zona? Somos de Teo. De Teo, de Teo. De Teo. Chegando a Santiago. Que é o primeiro ano que estades? No, eu sí, pero hai xente que non, que hai máis. Xa viñeron máis veces, vamos. Entonces vas a repetir seguro. Seguro, seguro. Máis que nada porque te noto entretenido. Segurísimo, está moi bo, está moi bo. Aquí teñen que traballar uns pa comer outros. Bueno, sempre fue. Moi ben, familia, nós hasta aquí chegamos na Festa do Carneiro ao Espeto, aquí no Concello de Moraña. Recordarvos que si queredes que vayamos a gravar a vosa festa, 986 71 07 41 ou enviar un correo a defestaenfesta@canalriasbaixas.com. Nada, despedirme desde aquí, desde o Concello de Moraña, a ver si rabuñamos un cachiño de carneiro e pouco máis. Un saúdo, familia. Organiza Concello de Moraña.